Quen se achegue estes días pola Praza de Abastos da Pobra poderá gozar dun espectáculo de Nadal único. A decoración e o alumeado do recinto engaden un atractivo máis ás compras no mercado que este Nadal volverán ter premio. Os sorteos celebraránse os días 15 e 22 de decembro. En cada un repartiránse 3 premios de 400, 200 e 100 caramiñas respectivamente, a trocar nos distintos postos da praza. Os sorteos de Nadal que van ter lugar nos días 15 e 22 de decembro. Por cada 10 euros de compra, a clientela da Praza de Abastos ten que cubrir os seus datos e depositar esas rifas nunha urna para poder entrar nestes dous sorteos. No sorteo do 15 de decembro, o que se vai sortear vai ser a compra dos produtos da cea de Nadal, e o do día 22 vanse sortear os produtos da cea de Noitevella. Ademais, durante todo o Nadal, a praza abrirá polas tardes en horario de 6 a 8 para facilitar as compras e dar oportunidade a veciños e visitantes de disfrutar deste recuncho máxico. Que a praza sexa o centro do Nadal, do Doso da Pobra, de todas as actividades que temos de caramiñeando pola Pobra, pois aquí se van a realizar non só sorteos que decía Sara, os sorteos que xa é o terceiro ano porque teñen moitísimo éxito, a xente disfruta mercando eses produtos de proximidade, de calidade que se venden aquí na Praza de Abastos, senón que tamén vamos traer obradoiros, os obradoiros se van realizar aquí e tamén anunciar a toda a xente que vamos a abrir a praza en horario de tarde.